Aí, aí, só bruto, aí. Aí, ó, bruto, aí. Aí, aí. Aí, vem pro meu mundo, ó. Aí, aí, aí. Fala aí. Fala aí, tá cansado? Larga na pesada. Fala aí. Fala aí, puxando aí, ó. Aí, depois fala que tá fraquinha, puxando a galera aí, ó. Tá gravando, hein?